verdade. Nin unha soa. Sabes que che digo, Calero? Non. Home, como vais a ver se ainda non che dixen? O mellor, eu tamén comezo a desesperar. A min xa me pica a perna con este disfraz. Tantos plans feitos para nada. Eu digo de tomar unha tapiña de luras. Eu sei un bar en donde é de buscarse e pagar. É que chegamos aquí, pasamos o máis difícil para non conseguir nada. E iso tómame por iluso. Porque sou un iluso, un idiota, un lacazán, non teño os dedos de fronte. Pero non me tomes así. Burro, son un burro. Son un milomes, un mamón. Non me tomes tan a peito, Catulo. Pero é que face todo ben planeado, ben pensado para ao fin e ao cabo non conseguir nada. Sí. Son un burro. Voume sacar de ladrón e voume dedicar a colleita de landra. Non me tomes así, home. Burro. Voume sacar de ladrón xa, que non sirvo para isto. Non me tomes así. Xa nin chorar se me deixa. Pero non me tomes así que non me fagan a min. Ai, non chores. Veña, xa, acabouse de chorar. E a volta, os homes como a min non choran. E ti deixa de chorar, Calero. Non podo. Que deixes de chorar, oh. Non podo. Pero ti que eres un home ou unha porquería? Unha porquería. Mamá! A mamá non está. Eu quero a miña mãe. Onde está a miña mãe? Vale, se deixas de chorar, habemos ir ver a tua nai. De verdade. De verdade. Entón xa non choro máis. Veña, e agora que xa teño un plan, así que imos ver. Tes outra idea? Teño. Que non chores, home, que esta é boa. Ei, hai xente ese ruido, escóndese. Pois como ia dicindo, estamos sendo moi favorecidas con ese vestido. Con este, pero se comprei nas rebaixas de febreiro no corte persa. Pois quedalle moi ben a Ofé, claro que sendo vostede como é, Pero polos deuses, tuteame. A fin de contas vamos ser con xoque. iso nunca. Ai, logo non me tutees. Ven, senta aquí conmigo. Estás ben aquí, emperador? Si, estáse ben. Frío non fai, este pazo é quente. Non, eu dicía que se estaba ao teu lado. Ah, Estás ben aquí, emperador? si, estáse ben. Así que en Nápoles. Si, en Nápoles. Me cago en Nápoles. Isto é moi romántico. Sí, moi romántico. Oi, Chartexa. Que? Que ¡Ave, César! E logo que queredes agora? Esqueceime preguntarme se lle podemos cortar a perna a outro soldado. Cortalle que queirades, pero deixademe en paz. Artexa, queres casar conmigo? Seca queres doalo teu nariz para a comida dos cocodrilos. Sí quero. Repíteo. Sí quero. Grazas sexan dadas aos deuses. E ti queres casar comigo? E logo non vou casar eu só. Emperador, vai cando non va clareiro. Dicías algo? Non, xa non boa. Grazas, estás convidado á boda. A boda? E cando será a boda? Non sei, pero ten que ser pronto. Podíamola facer para forrar así de educados nosos fillos. Ai, xa nin me acordaba de... Unha doble boda, que acontecemento. ¡Soldados! Vimos os dous aínda de milagre. Xa lle estábamos cortando a perna a outro soldado cando oímos a túa chamada. A ver, levádenos á cadea con os nosos. Pois nada,
hoxe non é o noso día, non tivemos ninguna sola oportunidade. Ninguna soa. Non. Pero bueno, ainda nos levamos unha grisa, senón unha tarde perdida. Vou ver se o neno está esperto. Non ves? Está dormido. A mellor vai ser dormir outra vez. Non, pero bueno, xa que non lle damos roubado o medallón, podemos coller algo de valor, así ao menos non salimos cas más baleiras. Vale.